Hola, benvidas e benvidos a esta nueva aventura. Pero, sabíades que cada persoa ten superpoderes? Sí, poderes incribles que están agochados no noso corpo. Pois hoxe imos facer unha viaxe para descubrilos todos e, claro, para aprender a usalos e explorar o mundo dunha forma completamente nova. Preparados? Pois imos alá. A ver, para comenzar, pensemos nunha cousa. Como sabemos que un can é suaveciño, ou que unha flor cheira ben, ou que un xerado está super frío? De que maneira chega toda esa información a nosa cabeza ao noso cerebro? Bueno, pois para iso temos unhas ferramentas secretas. E non é só unha ferramenta, nin dúas. No. Son 5. 5 ferramentas maravillosas que nos axudan a entender todo, absolutamente todo o que pasa alrededor de nós. Son como os nosos propios detectives privados que investigan o mundo para nós. Exacto, eses superpoderes son os nosos 5 sentidos: a vista, o oído, o olfato, o gusto e o tacto. Eles son os que recollen toda a información e a envían ao noso cerebro, que é como o gran centro de control que o entende todo. Venga, que nos mergullamos de cheo neste tema. Imos comezar polo primeiro superpoder, a vista. É como se tivésemos unhas cámaras de altísima tecnoloxía dentro da nosa cabeza que nos permiten ver todas as cores, as formas e os movementos do mundo, dende unha formiga ben pequeniña ata un arco da vella xigante no ceo. Entón, como vai isto? Basicamente, os nosos ollos son especialistas en coller a luz que reflecten as cousas, e esa luz convértena nunha imaxe, como unha foto, que mandan directamente ao noso cerebro. O proceso é de verdade fascinante. Primeiro, a luz entra por un buratiño que se chama pupila, e esta pupila ábrese e péxase, como unha cortina, para deixar que entre a cantidade xusta de luz. Despois, a retina, que está no fondo do ollo, transforma esa luz nunha mensaxe secreta para o cerebro. E listo, xa estamos a ver. E claro, como todos os superpoderes, hai que cuidalo. Temos que lembrar usar sempre unha boa luz para ler, non achegarnos demasiado ás pantallas e, moi importante, protexer os ollos do sol con gafas. Así, o noso poder de ver estará sempre ao 100%. Pasamos agora ao segundo superpoder, o oído. Esta habilidade permítenos escoitar de todo, dende o murmurio do vento ata a nosa canción favorita. Os nosos oídos son como uns supermicrofonos que nunca deixan de funcionar. Sabedes o que é o so en realidade? Pois non é máis que vibracións que viaxan polo aire. Cando algo fai ruído, o que está a facer é que o aire trema un pouquiño, e os nosos oídos son expertos en detectar eses tremores, por moi pequenos que sexan. E como o fan? Pois mirade, cando esas vibracións chegan ao noso oído, fan tremer unha pel moi finiña chamada tímpano, como se fose un tambor. Despois, uns osiños diminutos fan ese son máis grande e mándano ao cerebro. É un mecanismo incrível. E claro, este tamén hai que protexelo. Temos que evitar os ruídos que son demasiado fortes, como a música a tope, e nunca meter nada nos oídos. Cuidar os nosos oídos é clave para seguir escoitando todas as maravillas do mundo. Agora tócalle a quenda un dúo dinámico, dous superpoderes que case sempre van da man, o gusto e o olfato. Son os mellores amigos e axúdanos a gozar da comida e tamén a detectar perigos, ollo. E como traballan xuntos? Moi fácil. O nariz detecta unhas partículas pequeniñas que flotan no aire. Eso é o cheiro. E a lingua detecta as partículas que hai na nosa comida. Eso é o sabor. Xuntos, danlle ao noso cerebro toda a información. Por iso, cando temos o nariz tapado, a comida parece que non sabe a nada. A nosa lingua é unha experta en identificar 4 sabores principais. O doce, como o dunha fresa ben madura. O salgado, como o das patacas fritas, que ricas. O ácido, como o dun limón. Uf, que arrepío. E o amargo, como o do chocolate moi escuro. Para coidar destes dous superpoderes é importante manter o nariz limpo e ter unha boa higiene na boca, lavando os dentes e tamén a lingua. E moito cuidado coa comida moi quente que pode danar as nosas papilas gustativas. Imos co último superpoder, pero non por iso é menos importante, o tacto. A diferenza dos outros, este non está só na cabeza, no, témolo por todo o noso corpo, na nosa pel. A nosa pel é como un sensor xigante que nos permite sentir o mundo que nos toca. É o sentido que nos conecta directamente co que temos arredor, a través do contacto físico.
E que podemos sentir? Pois unha chea de cousas. A presión, como cando nos dan unha aperta ben forte. A temperatura, para saber se algo está frío ou quente. A dor, que nos avisa se nos facemos dano. E a textura, para saber se algo é suave como un gatiño ou se é rugoso. Cuidar da nosa pel é super sinxelo. Só hai que mantela limpa, protexela do sol con crema cando fai falta e ter moito cuidado de non queimarnos. Así, o noso superpoder do tacto estará sempre alerta. E o máis sorprendente de todo isto é que os 5 superpoderes non traballan cada un pola súa conta. Que vai, son un super equipo. Colaboran todo o tempo para darlle ao noso cerebro a imaxe máis completa e detallada posible do mundo. A ver, pensemos un momento. Que sentidos estamos a usar xusto agora, neste preciso instante? Pois seguro que a vista, para ver estas imaxes, e o oído, para escoitarme a min. Védelo, sempre están activos, traballando para nós sen que nin nos deamos de conta. Así que agora que xa coñecemos os nosos 5 superpoderes, a misión está clara. Hai que sair aí fora e usalos. Toca, cheira, proba, escoita e mira todo con moita atención. Hai un mundo incrible esperando a que o descubramos. Ata a próxima, exploradores e exploradoras.